Neste caso en concreto do Castro das Barreiras, o gran empurrón foi provocado por unha inversión que fixo un parque aquí e que supuso un antes e un despois na historia contemporánea deste xacemento e, sobre todo, nas súas posibilidades culturales. Nos desenvolvemos aquí un proxecto grande no ano 2019 que levou parello por primeira vez un programa paralelo de visitas guiadas, talleres, sobre todo vinculados tanto á veciñanza como, sobre todo, aos escolares, non? E aquí gozaron e pasaron bomba dunha maneira grande, non? Coa proliferación deste tipo de obras estánse levando cada vez máis estudios de impacto cultural que están aportando eso. Moitísimos novos xacementos que ata este momento non eran coñecidos. Gracias á aportación de Naturgy fomos capaces de ampliar a visión que tiñamos inicialmente, o que para nós eran simplemente uns restos que podían ter esa envergadura, pero non sabíamos calibrar a súa extensión. Ao final resulta que é unha das vilas romanas, unha vila rústica de maior extensión de Galicia, onde o edificio principal ten máis de 3.000 metros cuadrados. E non nos esquezamos eso. Os galegos somos enerxía renovable dende o Paleolítico.